Enterramos a sardiña, unha en punto, remata o entroido, comeza a Cuaresma, e estamos aí en Marín, Rocío Padín, nun dos velorios pois máis impresionantes que temos hoxe no país, non? ¡Qué pena, Rocío! ¡Qué pena, Dios mío, que se nos foi a sardinha! A ver correr de fin, sacado entroido. ¡Ai, que pena, Celso, Dios! Que llevamos a facer? Isto é o que hai, é o que hecho que hai. 50 anos que levamos aquí xa. 50 anos que levamos enterrando, e cada ano sempre igual, sempre a mesma procesión e os mesmos choros. Igual de triste, ti levas aquí os 50 anos, ademais. Sí, o poder de ouro fago eu, sí, desde os 76 que salimos con isto. Festa de interés turístico de Galicia, olla, desde a semana pasada tamén. Ai! Sí, ben de interés cultural e patrimonio inmaterial. É tanto que sí, pero que estou moi triste, Elena. Moi triste, moi triste. Pero que pasou? Diz que morreu de mal de amores. Tiña unha fer con xureliño e polo visto marchou con unha solla. E así como tal, dei un ictus, filla. Non hubo tempo a nada. Non somos nadiña. Non hai dereito a mal de amores. Mira pa aí o xurelo, pero por que fixo isto xurelo? Na flor da vida. Ai, Dios mío. Está todo Marín de luto. Todos de luto, mira pa aí como a funeraria deixou. Nin cartos pa maquillar se deixaron. Pero guapilla, guapa, que eres guapa. Ai, cheira fresco, Celso, cheira fresco. Sí, é fresca que non la trouxeron ás 7 da mañán, é fresquiña. Que pasa que non están comida ahora xa non están comida. Levámola aquí velando desde as 7 da mañán, dando o Santo Sacramento. Non te marches. Ai, por Dios. Santo Sacramento, Celso, pola noite habrá que darlle a Santa Sepultura especial, non? Sí, a noite, despois da procesión, o obispo bota unha bendición e volve ao mar, que é onde merece. Veu do mar e vai pro mar, sardinha. Logo, como sempre, ten que ir ao mar, non pode quedar na terra esta. E irá a procesión tamén, non? A procesión ao mar non vai, pero queda no muelle mirando como se tira ao mar. Unha marcha fúnebre de 1903. Sí, a marcha que leva, que di, cantemos todos a triste sorte, quedou a morte ao carnaval. Co eco triste das campás, esas que escoitas sonando agora por aí. Estamos coitando marchas fúnebres aquí en Marín polo enterro da sardiña, que se nos vai, bonita, que se nos vai. Está fresca ainda, está fresca de corpo presente aquí, toda mañá velando. Está máis grande, moito dolor, moito dolor. Pois xa vedes, compañeiros, moita dor aquí en Marín, eu quedo aquí velando, corpo ainda fresco da nosa sardiña. Maravilloso, 1:03 da mañá. Vou confesar o que estaba dicindo aquí a miña querida Ana Galloso meu carón. Que estabas dicindo, Ana, que isto se o ve alguén de fora, pensando en dúas cousas. En se o ve alguén de fora, pois en Inglaterra dirán estes que están facendo cunha sardiña. Eu tamén pensaba, Leonor, a futura raíña, e cando estivo en Marín, acudiría a un destes enterros da sardiña, porque tamén igual... Non lle cadrou, non lle cadrou. Flipaba, non lle cadrou. E que é alucinante, porque claro, dis isto, noutros sitios ten como un tamiz festivo, hai troula e como... Non, pobriña, Ali pero... non, aí realmente están hoxe de baixón. Home, están de baixón, eu entendo ben polo que dicía esa señora. A ver, a sardiña está pobre tamén, a solla, unha casquivana. Non me digades, deixar aí esa pobre sardiña desta maneira. Miña pobre. É unha gran festa en terra da sardiña, porque detrás ven o que ven. E logo é moi chulo a tradición que fan ali en Marín, entendo que por eso está recoñecida como a festa de interese turístico. Isto de, claro, noutros sitios pues está esa maqueta ou é de cartón, pero que ali, o sea, é que botan o bicho de verdade. De corpo presente, como debe ser, como se merece a sardiña. Fresca, non será palabra. Fresca xa non está. Pero Ana Galloso tirou con bala, Por? Porque aí falaron de mal de amores e mezclou a infanta. Non, é a non fiara eu princesa. Non sei se ten mal de amores ou non, pero digo, cando estivo en Marín, pois seguro que estivo as cousas propias de Non, porque Marín. dicen que tuvo mal de amores, infanta. Bueno, mira, ela faría o que pudo como fixeron todas a súa idade. Con 19 anos tiña un mal de amores cada fin de semana. Manel, que estás Empezamos co antroido, ca sardiña e saleu a princesa, Dios mío querido. Eu que sei.
Reflexións de Sacamos varios temas. Sí, varios temas. Pois hoxe tamén en Fene tamén, que outro día dixeron mal que ayer chamaron a atención estando en Fene, que dixen entroido. Hoxe en Fene tamén se encerra o antroido. Antroido. Chamaron a atención, oye, pero como que entroido aquí? Pois é o antroido tamén en Fene, non a sardiña, porque a sardiña realmente non sei onde ven esta tradición. Na Coruña tamén se facía o enterro da Pois, sardiña. creo que alá por o século III. Santiago Meco. Cando era pequena, a mí facíame máis graza, de feito, este día que o propio entroido, non? Ver a xente chorando, como aí, aquí. moi ben, non? Sí, está moi ben. Esas viúvas. E ademais é que non deixa de ser de... Bueno, acabouse a troula, cuidado que aí ven a señora Cuaresma, vamos a despedilo ben, porque xa sabedes unha das cousas máis... Bueno, unha cousa divertida que veio nos povos era os funerais, o sea, cando se facían na casa. Dicíamos, unhas 6 minutos do mediodía, se estaba aquí lembrando Manel, moi ben o de Marín, pero no ripio, Bueno, por certo, última hora, Rocío Padín, volvemos contigo a ese velorio, están pasando cousas, non? Ai, ai, ai. Sí, así é, Rocío. Estamos a levar a sardilla xa ao coche fúnebre, que cousa triste, Dios mío. Ai, tal. É o que hai, vamos a levar para o tanatorio oficial, para que a xente nos dé as condolencias ali, ai, por pouco... Non hai dereito, Rocío, tuvemos no velorio hasta ahora e agora vai para o coche fúnebre, ai, vai, pobriña. Pobriña, cuidado, Celso, co gorro. Ai, Dios, o gorro, está todo en contra. Vai todo, aí vai para dentro. Miña pobre ainda está fresca. Ai, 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 ai. Aí está no coche fúnebre xa. Ala, despedirse. Vamos a despedirla hasta ali, hasta o tanatorio. Para darlle a santa sepultura que volverá ao mar. Adiós, adiós. Veña, a xente xa ahora ao miralo na tele xa vai barrecer todo no tanatorio. Que veñan todos a Marín, que vamos a darlle a santa sepultura a sardiña no enterro da sardiña hoxe, que despedimos o antroido, Celso. Sí, e ademais non vai chover, a tarde non chove. O noso meteorólogo xa nos dixo que non chovía a partir das 3. Hoxe vai a deixar de chover xa nos minutiños aí a veces. A sardiña vai xa no coche, compañeiros, con moita tristeza. Aquí en Marín seguimos co enterro da sardiña. Ai, ánimo, Padín, é que hoxe un día, mirade, que esa imaxe hoxe tamén deste mércores de Cinza.